Ay, perdón. Bueno, la feira de Vilamor, encontramos a amigos, gente de Mofo Hacer por Ocaurel, muchísima gente aquí. Pero Sonia, aunque no era aquí nacida, casi hoxe por hoxe, é un dos personaxes que merece xa un lugar propio no Caurel. Sabemos do éxito, pelo menos eu considero que dicir un desele, para mí que é un desele, porque toca o hino que son 4 veces. Non, 3 veces seguido. 3 veces seguido. É o libro do Caurel, o vexo moitas veces, porque cando viaxe aquí, se quero, digo, se quer entender e comprender, é a mellor guía que se fixo da Serra do Caurel. É, felicidades de novo. Gracias, Xan. Pero o curioso delo é que temos un traballo entre máis novo, non? Temos. Algo nos podrás contar. Pois mira, sen desvelar moito, porque sempre me gusta dar a sorpresa, sigo traballando no polo Caurel. Ese novo traballo vai ser tamén sobre o Caurel, afondando un pouquinho máis na esencia desta terra tan, noveleado, tan maravillosa. Non, vai ser como primeiro como libro do Caurel. Vale para os correcaminos, vale para todo mundo, os viaxeiros, vale todo para todo o mundo. A diferencia co primeiro, que o primeiro, digamos que era unha cousa, un libro máis xeral, para que a xente coñecera o Caurel e poder meterlo na mochila e coñecer sitios do Caurel. E con este que vou sacar agora, aí está, vai coñecer ademais a esencia da xente do Caurel. Por exemplo, e non se ve ou solamente se ve a veces. Exactamente, de moitas cousas, Pois eu vou entregar xa rapidinho, e despois o que tarde o traballo, bueno, o mellor é moi cedo. Pero bueno, canto antes mellor. Non tardaremos moito. Eu tamén de que deixades. Pasei de volver con este libro. Palabra, eh? Pues, tu eres amigo. Sí. Antes de escribir os libros, eres amigo. Non é verdade, aí, xabón, nada, que non sea que sabe. Pero, con toca, pasei moi ben. Que, por cierto, o outro día, chegou un rumor de que ya está aí unha película, unha serie, un documental. Estamos traballando aí, eh? Estás intentando. Sí, sí. Sería ver un documental cando eran os galegos fai 2000 anos, eh? Sí. No, aparte de velo que a imaginación lendo toca, despois poderlo velo con visual. O sea, que sería como velo, sería como esas películas americanas na que se ven os romanos, eh? Pero aquí no Caurel, aquí presando por as cousas como doido. Exactamente. No medio das nevas. Ningún decorado. Aquí, no, aquí non hai un anfiteatro. O real. O anfiteatro, como a Neurbiolo, aí, por onde vai a nada. É mellor que o... Ya pasaron, están por aí. O anfiteatro romano, vamos a internet, mirámoslo. Pero hai máis. Pero isto é diferente. Entonces, este gran... Sí, supongo que estará. Es que non sei, yo non... Eu estaré encantada xa de... Pois é, que vai ser. Categoría. De verdad. Estaba insegura, era a primeira vez. E cando chixo de toca, categoría. E mira que non son actores. Da guía sí. Pero de pros, a mis tontos son... As tontos, tú xa sabes que me fixen. Romano. Pero... O tipo aquel que andaba por ali, creñudo. Aquel ten un toque. Ah, ese son eu, Xoan Arco la Bella. Ese son eu. Gracias, Xoan. Moitas gracias. Dalle caña. Estou nelo. Non tardamos moito. Vale. Hasta logo. Gracias. Hasta logo.